Novo acordo entre BNG e PSOE para sacar adiante unha modificación de crédito no Concello de Pontevedra. Trátase da máis elevada da historia e permitirá sumar ao orzamento municipal máis de 28,5 millóns de euros, superando os 127 millóns. A miña valoración política é que isto é un salto adiante no investimento e un impulso enorme para a actividade do Concello e para mellorar a calidade de vida dos veciños. Esa é a miña valoración, non? E é a modificación máis grande que nunca se fixo no Concello e bueno, pues eu estou encantado, non? Neste pacto orzamentario hai varias medidas propostas polos socialistas. Foron unha trintena valoradas en máis de 5 millóns de euros. Entre elas, a reforma integral da Praza de Pasarón, a apertura dos xardíns da UNED Monteporreiro, a reposición de herba artificial nos campos de fútbol do complexo Manolo Barreiro, a creación dun novo parque entre Ernesto Caballero e as vías do tren ou a restauración ecolóxica do Gafos entre Rosalía de Castro e as Corvaceiras. Día importante para a cidade, que o acordo entre dúas formacións políticas que pensamos diferente e que temos propostas diferentes para a cidade, pero que tamén somos quen de chegar a acordos e de chegar a entendementos como este. Creo que é unha mensaxe positiva que se traslada á cidadanía. Eu sei que nestes tempos está de moda a política da confrontación, a política da trincheira, a política da polarización, pero nós, desde logo, e eu particularmente, a política na que creo é na do diálogo, na do acordo, na do entendemento. A partida máis elevada desta modificación de crédito, ata 5,5 millóns, destinarase á rehabilitación estrutural de firmes en estradas de todo o municipio. Tamén haberá 1,55 millóns de euros para actividades deportivas, principalmente o Mundial de Triatlón, 1,27 millóns para reforzar as áreas de cultura e festas ou 680.000 euros para promoción económica. Tamén se empregarán 7,71 millóns de euros para amortizar toda a débeda municipal. Un orzamento que foi o máis grande xa de todos hasta ahora, con 98 millóns, pero vamos a ter posibilidade de facer cousas que están pendentes, que son necesarias e que significan unha mellora sustancial, non? De servizos, equipamentos, de todo o que se necesita para mellorar a calidade de vida dos cidadáns, non? Esta modificación de crédito realízase de xeito íntegro con remanentes de tesourería. Así as cousas, aínda quedan outros 7 millóns. A intención é aprobar este acordo no pleno de xuño, que se celebrará o día 23.